Espazo en Nature é un proxecto familiar que naceu do amor que sentimos por esta zona dende sempre. Trátase dun complexo turístico formado por 22 aloxamentos entre vilas, cabanas e glamping e tamén restaurante propio. É un espazo pensado para conectar dun xeito real coa natureza e tamén con un especial cuidado polo detalle, o benestar integral e tamén a sostenibilidade. Tamén apostamos polo local. Dende os comezos, Espazo foi posible gracias a empresas da zona, dende constructora, arquitectura, paisaxismo, decoración, así como tamén colaboramos con profesionais locais para ofrecer un amplo abanico de actividades, dende clases de yoga ao surf, ata rutas a cabalo para explorar a contorna. Pola nosa parte, animamos a outras empresas a participar nestes premios porque a verdade é que é unha oportunidade moi bonita de poñer en valor o que fan e tamén de dar a coñecer, dar máis visibilidade aos proxectos que nacen dende o rural. A verdade é que no día a día, ás veces nos dá para contar a nosa historia, pero diso se trata estes premios, de compartir, conectar e un pouco de poñer en valor que aquí no rural tamén hai futuro e hai talento.